E agora imos cunha desas historias, Adri, pequenas, non en repercusión, pero xigantes en emoción. Falamos de 54 anos traballando, case 6 décadas que acaban hoxe, rematan hoxe nós, en Hora Galega, vivímolo con el. De quen se trata? Así é, é a historia, Lamela, de José Antonio Vidal, un carniceiro de 65 anos que hoxe pecha por última vez o seu negocio, porque José Antonio jubílase despois de máis de 50 anos á fronte da súa carnicería na praza de Lugo da cidade da Coruña. Contanos José Antonio, Lamela, que o que máis vai botar en falla é o trato coa súa clientela, porque para él moita desta clientela xa é familia. Nós quixemos estar con José Antonio neste derradeiro día de traballo, un día que nin él nin a súa clientela van esquecer nunca. Din que os carniceiros teñen man firme, pero hoxe, entre cortes e saúdos, hai quen contén as vaguas. José Antonio despídese da súa clientela e faino coa mesma humildade coa que traballou toda a vida, sen ruido, pero deixando pegada. A despedida nunca foi agradable, sempre foron máis agradables as benvidas, pero chegou o momento de que algún día ten que ser o final, e foi este. A verdade é que estamos moi sentidos por a xente que nos acompaña, que son clientes, temos xa incluso terceiras generacións que nos compra. Entonces, pois queiras que non, emocionalmente, sí lle afecta a unha persona. Porque falamos de toda unha vida volcada neste traballo, non? Pois falamos de 54 anos. Eu cando entrei aquí por primeira vez tiña 12. Nunca tuvemos ningún problema. A xente sempre nos mostrou o seu cariño, a xente sempre nos mostrou o seu afán por mellorar, por deixarse guiar por nós. O sea, non podo dicir outra cousa máis que gracias. E a partir de mañá, que? O primeiro, quitar o reloj, que levo 50 anos que o teño gastado xa de tanto mirar para él. E a partir de aí, pois o que surja. Non teño nada en concreto. Me dá moita pena cerrar todo isto. Temos unha clientela moi boa e nos aprecian moito e nós a eles. Entonces, pois claro, en tanto tempo e agora así de repente, pois ter que te retirar. A ver, hai que retirarse porque eu xa non estou ben. E o meu marido pois xa fixo os seus anos tamén. E agora pois non hai nadie que continue con todo isto e hai que tirar da persiana, non queda máis. E ti chegaches a asimilar este momento, realmente? Ben ainda non. Me da pena que se vayan, pero tenemos que disfrutar la vida y ellos trabajaron mucho y les viene muy bien un momentito así de relax. Yo prefería que la tuvieran, y se lo dije ahora a ella, me da pena, tristeza, pero la vida es así, llegas la edad. Hoxe é un día para estar sensible, non? Sí, é un momento complicado. Estades felices? Sí, a verdad que sí, orgullosos sí, de haber traballado aquí tanto tiempo. A carne desaparece do mostrador, baixase a reixa por última vez e con ela pechase unha historia escrita con carne, conversa e confianza. Qué bonito vivir con José Antonio, un momento tan fermoso, tan especial, un bicazo para él. E tamén agardamos que siga mantendo esa relación coa clientela despois de 54 anos. Que pase pola praza que se xunten, que se tomen un café, claro que sí, un bicazo para eles. E a historia de José Antonio fíxonos pensar, non? No moito que cambiou o mundo da carnicería nestes últimos 50, 60 anos, porque cambiaron os prezos, por suposto. Cambiaron os hábitos de consumo, pero tamén cambiou a clientela, porque agora piden cousas totalmente diferentes ás que pedían antes, non? E con todo isto na cabeza, ali fun eu a falar con Luís, un dos meus carniceiros de cabeceira, para coñecer con el os cambios máis relevantes que sufriu o sector nestes últimos anos. Bos días, Luís! Bos días, Adrián. Como estás? Ben, traballando, como sempre. Coñote liado, No, bueno, traballando, acabando de colocar. Que dirías ti que é o que máis cambiou en canto aos hábitos de consumo da xente? O que máis cambiou, pois, bueno, eu creo que dúas cousas. O primeiro, as cantidades, e despois, pois, digamos, a maneira na que se cociña tamén cambiou moito. Carne da sal en xeral, digamos, tanto culata, como pez, como xarrete, como agulla. Eso sigue facendo a xente, pois, digamos, un pouco máis maior, da nosa edad ou dai para arriba. A ver, sácame algo, amósame algo. O sea, o que máis se vende últimamente, sí, costela de porco, que máis se vende? A de tenreira tamén se vende bastante ben e despois tamén todo o que sea de parrilla, pero sobre todo pola época, claro. Falemos diso tamén, porque os prezos subiron moito.
Pois sí, a verdade é que últimamente... En que peza subiu máis o precio? O que máis subiu, a noso que máis non subiu foi a tenreira. A canto está hoxe en día? Este ahora mismo anda sobre 29-30 euros o kilo. 29-30 euros o kilo? Sí, sí. Luís, e chegamos á zona, digamos, contemporánea, non? Da carnicería, que son os elaborados. Isto xa é un cambio, digamos, un segundo cambio de tendencia. Isto xa non é facer unha hamburguesa, xa é facer unha hamburguesa, digamos, que a hamburguesa de rulo con cebola caramelizada e mermelada de tomate, todo incorporado. Claro, porque antes os elaborados eran como unha maneira de darlle saída pois esa carne que ia quedando, non? E que ao final había que darlle saída. Sí, pero hoxe en día iso mudou totalmente. Estamos a falar de que se emprega a mellor carne para facer os mellores elaborados, non? Sí. Por exemplo, outro día levei os falafel, están moi bons. As hamburguesas, as de Angus son moi boas, as con queixo tamén son moi boas. E ti dirías que os teus hábitos de consumo foi mudando nestes últimos anos? Home, ao mellor foi mudando en cantidade, dependendo dos membros da familia que señamos a comer, pero o uso de vir ao carniceiro e todo eso, eu creo que non. A xente nova vai con máis presa, non lle dedica tanto tempo á cociña. Algo máis al día? Nada, listo? Moi ben. 1 millón de grazas. Que teñades bo día. Chao, chao. Igualmente, bo día, chao, hasta a próxima. Pois eu xa teño a miña compra feita. Non hai nada como mercar nas carnicerías de Todagro.